Unha rede de 70 quilómetros lineais de rutas de sendeirismo por diferentes espazos do Concello de Pontevedra. Esta é a proposta que nos presenta o Metrosan, pensado para fomentar a actividade física entre a veciñanza. Orgulloso deste traballo e de que sexamos un referente a nivel nacional e incluso internacional de como se pode transformar unha cidade nunha instalación deportiva en sí misma. A mellor instalación, a máis grande instalación deportiva que ten Pontevedra é a propia cidade de Pontevedra, e como somos capaces de transformala e de utilizala para favorecer esa práctica deportiva, esa práctica de actividade física. Son 24 roteiros que van dende os 2 aos 22 quilómetros. Hainos para todos os gustos e niveis, percorrendo espazos urbanos, rurais e naturais, aproveitando o potencial que ofrece unha cidade como Pontevedra. Que al final Pontevedra es una ciudad muy llana, saludable y deportiva, entonces hiciéramos de aquella como el prototipo ese de la San Silvestre, gustó también y poder hacer diferentes recorridos de Pontevedra y los más accesibles también para el que ya haga deporte, para el que se inicia el deporte, para que salga a caminar o el que ya tiene una experiencia, y darle a entender que hay mucho más circuitos. O atleta Víctor Riobó colaborou co Departamento de Deportes no deseño destas rutas. Ademais, o Metrosan contou tamén coa experiencia doutro coñecido deportista da cidade, Santi Ferrer. El encargouse do contido dos fit points. Lo que buscamos fue establecer una serie de pautas básicas de ejercicio adaptadas a distintos niveles de actividad. Se proponen una serie de ejercicios de movilidad articular, con un bloque de diferentes ejercicios en los distintos fit points. Luego hay un bloque de actividad o sea, ejercicios de fuerza, orientados a la fuerza, que pueden ser utilizando el mobiliario que hay alrededor de las zonas, y a mayores otro bloque de estiramientos. Os percorridos poden agruparse en varias zonas, os eixos do Lérez, do Rons, do Camiño, dos Gafos e do Valdecorvos, ademais dos parques forestais do Pontillón, a Fracha e a Tomba. Nestes espazos repartíronse 11 cilindros que recollen a información xeral e os planos específicos das rutas que percorren estas zonas.